Agora vamos a máis. Tamén me gustaría que eu non tivera que haber feito a RPT, que estivera feita desde que empecé, desde antes de empezar en política, pero non estaba, nin había convenio, nin había nada. Iso tamén o quero deixar sobre a mesa. Que se chamou a representantes sindicais? Bueno, iso que podo dicir a secretaria, e incluso chamaron que non iban a vir. Está acreditado, non? E está acreditado, efectivamente, que mirando a documentación está acreditado no expediente. O que non podemos é ir buscar pola orella as persoas para que veñan aquí. E os traballadores, o sea, teñen un representante, ou tiñan, eu non o sei, teñen representante. Entón, se o representa, son os que terían que estar aquí. Se non están, eu sempre, cando foi de negociación da RPT, sí que estiveron. Estiveron de acordo e desenrolouse con normalidade todas as actas cos representantes sindicais. Ningún problema. Agora, non sei, eu non investigo que iso faltaría, de que é o que pasa cos representantes sindicais, que é o que pasa cos representantes aquí, non vou abrir esa investigación, son libres, non vou presionar a ninguén, vale. Faltaría que nós tuviéramos que ir con estas modificacións, que xa saben, que son moitos, que tivésemos que ir un a un, contactando con calquer RPT que se faga agora ou no futuro. Pero entendo que os enlaces Teñen representante, efectivamente. Os enlaces sindicais debían de estar nese mes. Pero o deber non é estar, nin é Os enlaces sindicais nin son é obrigar. obrigar. Non, claro. Entonces, eu creo que me estou expresando con claridade. Ao mellor tamén é porque non estaban totalmente de acordo, eso nós non o sabemos. Se non estás de acordo, máis tens que vir a mesa. Pero como nós non sabemos eso, pois non podemos votar a favor. Bueno, pero é que eu voto respeto, estou aclarando que creo que fixemos as cousas con corrección axustadas a dereito, pero que non podemos obrigar a ninguén a vir. Aí, se non, a ver, a palabra de decir non queren, non puderon, non o viron necesario, non o sei. Non sei se deron alguna razón ou non a deron, pero creo que, non o sei, tampouco me dixeron ninguna razón, simplemente comunicaron que non podían vir, que estaban ocupados noutros sitios e que non podían vir os representantes dos sindicatos. Sen dar máis... Os enlaces sindicais do Concello non podían vir. É que nos notificamos ao sindicato, logo o sindicato, se vai o representante do sindicato, pode falar co representante dos traballadores. Por que non viñeron? Pois non o sabemos. Porque a mí tamén pasado en cousas en enlace sindical onde o representante local sindical non podía asistir. E vai o representante dos traballadores. A negociación facía eu como... Pois non sei o que fixo o sindicato, supoño que lle comunicaría aos seus enlaces, non é o que... Non, pero isto si o representante do sindicato non podía vir, eu falaba co empresario e facíamos a mesa de negociación. Neste caso, pois, facíamos leo máis pero o Concello non pode dicir o que fai. É unha empresa privada, é unha pública, entonces é un organismo público. Ben, nós traemos isto de resumo, creo que é bo traerlo e se hai despois nas cousas que aparezan sobre a marcha cando vamos desenrolando a RPT, seguro que van a traer, e seguro que van a convocar os sindicatos e eles terán a liberdade de decir como se veñen ou non veñen. Non podemos nin obrigar, nin tampouco sabemos se os sindicatos falaron con representantes sindicais do Concello, non, é que non o podemos saber. Nós temos, aí ten vostede nos documentos todo o que se fixo, e aparte con probas de que se fixo. Sí, non, sí, eso. Vale. Ademais, a mí o que me chamou a atención foi eso, da mesa de negociación, porque é a primeira vez... A nós tamén. Entonces... Bueno, xa non viñeron á mesa de negociación do orzamento. Xa é a segunda vez. Tampouco viñeron. Foron convocados e non preguntan. Non se acordan de cando se aprobou o orzamento, que tamén nós facemos o convocar os sindicatos para a aprobación do orzamento, porque tamén hai o capítulo persoal, xa poden dar a súa opinión. E tampouco viñeron, non? Bueno, alguna cousa máis? Votos a favor? Votos en contra? En contra. Non é abstención, é en contra. Sí. Vale.
Aprobación inicial da modificación da oferta reguladora da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. Supoño que leería, leva 18 anos sin facer ningún tipo de revisión. E, home, desde que sea pequena, había que facer a fixémola o menos prejudicial, non é a palabra que quero decir, que fose menos, que influíra o impacto que fora menor económico neste momento, pero que tamén consideramos que hai que subir e o mellor, non sei no futuro, e outras que hai por aí que se está traballando nelas. Os acordos son os seguintes. Sube 3 décimas, me parece, O coeficiente de incremento. o coeficiente de incremento. De 1,10 a 1,4. Sí. Aprobar, o primeiro acordo é aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, nos termos que figuran no expediente coa redacción que de seguido se indica. Está aí na tabla que se lles pasou na documentación, que de conformidade, o primeiro artigo di que de conformidade co previsto no artigo 95.4 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo do 24 de 5 de marzo, o coeficiente de incremento das cotas do imposto sobre vehículos de tracción mecánica aplicable a este concello será o 1,10. Modificación proposta. Artigo 1. De conformidade co previsto no artigo 95.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo, o coeficiente de incremento das cotas do imposto sobre vehículos de tracción mecánica aplicable a este concello será o 1,4. Segundo, abrir o período de información pública logo por un plazo de 30 días hábeles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de edictos electrónico do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ningunha reclamación ou sucedencia, entenderáse definitivamente adoptado o acordo que até este momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se legue definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e comenzará a aplicarse a partir do 1 de xaneiro de 2026. Comentarios? Non. Vale, votos a favor? Abstencións? O punto número 8, a intrusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia. Hai algo? Pasamos entonces a parte de control, que é o punto número 9, dación de conta das resolucións da alcaldía, da 291 a 408. O punto número 10, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local na sesión 20 de xuño de 2025. E 30 de maio, que aí non está na convocatoria. Sí. Son dúas, Sí. que aí son dúas. Bueno, despois xa Sí. se recoge, non? Sí, que aprobamos a 30 de maio e 20 de xulio. O número 11, este o xa pasamos, o número 11 é a dación de conta dos informes da intervención en relación alas... Ignorante de estabilidade orçamental. Sí, supoño que xa leron a documentación. Non sei, despois os novos a preguntas, se queren comentar algo, comenten. E agora, o punto número 12, pretendíase facer unha... Isto pode explicar vostede, moción sobre Gaza e a petición da Amnistía Internacional. O outro día, na comisión informativa, o que se pretendía era chegar a un acordo para facer unha declaración institucional, pero non pudo ser, porque non estábamos todos. Entón,
vamos a, si queren ahora mesmo, a declaración institucional xa non se pode facer, pero vamos a presentar a moción. Cando queira, señor Ares. De todas maneiras, bueno, o outro día o PSOE manifestou que estaba a favor de facer a conxunta. Non sei se o bloque está a favor de facele, se podría facer conxunta. No vamos a hacer. Vas a... Vale, pues presentamos a moción entonces. Hai máis dun ano que o mundo é testemunha dun grau inconcibible de morte e destrucción na franxa de Gaza ocupada. O brutal ataque de Israel contra a poboación palestina de Gaza matou a decenas de miles de persoas, a maioría civis, incluídos nenos e nenas. Borrado da face da terra familias enteiras, arrasado barrios residenciais, destruído infraestructuras críticas e desplazado forzosamente a 1,9 millóns de palestinos e palestinas, máis do 90% da poboación da franxa de Gaza, causando unha catástrofe humanitaria sen precedentes. Durante as operacións militares israelís en Gaza que comenzaron tras os terribles ataques de Hamas, constitutivos de crimes de guerra do 7 de outubro do ano 2023 que ocasionaron a morte de máis de 1.250 persoas e a toma de reféns de máis de 250 persoas, Israel puxo en marcha innumerables accións encaminhadas a causar un dano irreparable á poboación palestina. Mentre o mundo miraba impasible, Israel rompeu unilateralmente o cesamento do fogo e segue cometendo ataques implacables. Cometendo ataques implacables con impunidade que causan a perda incesante de vidas palestinas mentras a desesperada catástrofe humanitaria en Gaza empeora cada vez máis. Á luz da urxencia da situación, o Concello de Lousame pide que Israel e Hamas acorden e manteñan un cesamento do fogo inmediato e sostido encaminhado a proteger a vida da poboación civil en Gaza. Que as autoridades israelís deixen inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o xenocidio contra a poboación palestina de Gaza, o que inclúe a matanza dos seus membros, lesión grave á súa integridade física ou mental e sometemento intencional dela a condicións de existencia que deberían de acarrexar a súa destrucción física. Que as autoridades israelís faciliten con urxencia o acceso humanitario e a entrega de axuda a Gaza, levanten o bloqueo inhumano e ilegal a este territorio e poñan fin á ocupación do territorio palestino ocupado, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024 que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e de Cisjordania, incluída Xerusalén Oriental. Que Hamas e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente as persoas civis, tanto israelís como estranxeiras, retidas como reféns, e que Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Nin o un, nin o outro poden estar supeditados ao resultado das negociacións políticas sobre a seguinte fase da tregua. Que a Unión Europea utilice o seu poder e influencia en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas. En concreto, que garanta o respeto aos convenios de Xenebra, que exixen, como mínimo, que todos os Estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflicto, cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquer intento de establecer unha presenza militar permanente en Gaza, modificar as súas fronteiras ou deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisjordania, e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Votos, non sei se hai algún comentario, xa creo que está dictaminado. O comentario pois é o mesmo ca moción que o Xerardo de Melano Sobrilla. Desde o noso grupo non vamos xustificar o que fixo Hamas, pero moito menos podemos xustificar o que está facendo Israel. Isto non é unha guerra igualitaria. Eu considero, o noso grupo considera que é máis un xenocidio que unha guerra igualitaria. Entonces, esa é a nosa exposición sobre isto. Votos a favor? Queres falar? Claro, nos vamos a abster, para nós a moción quedase moi corta, moi curta, nos aspectos, nos que recoñece a soberanía do pobo palestino ao seu territorio, falase en todo momento de que os asentamentos para a población azatí, os asentamentos que teñen os colonos israelitas no seu territorio, pero non nos temos que olvidar de que non é só iso. Israel cada vez está oprimindo máis o pobo palestino, xa non digo no xenocidio que está facendo, sino no seu territorio, cada vez está máis pequeno
E aquí o único que se fala é dunha parte moi pequena de recuperar para o povo palestino nas súas terras. Despois, concordo co do PSOE, non é unha guerra igualitaria, basase esta guerra entre Hamas e Israel, e non é certo, é un xenocidio, están facendo os palestinos, están facendo o mesmo os israelitas, os palestinos, cando eles están nunha terra que está ocupada, que eles, esa terra non era deles, eso era só Palestina. Entón, para nós, a moción queda ser curta, por iso non nos vamos a abster, por suposto estamos en contra do xenocidio. Non quero entrar en ningún diálogo porque creo que está clarísimo que mandou a amnistía, que nos pideu que o trouxésemos para ser votado por todos pola corporación e que aprobamos antes unha moción que non a quería, bueno, que non vostede, que aprobamos en conxunto. Isto ainda vai máis alá que esa moción, co cal votos a favor, abstencións. No punto número 13, a inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Hai alguna moción por razón de urxencia? Sí, non sei, non temos dúas. Temos que votar antes a urxencia. Vale. Si fai un pequeno... Sí. No, esta moción é para garantir a dotación de profesorado especialista en audición e linguaxe, pedagogía terapéutica, o vindeiro curso no CPI Ternadas de Castro. Sabemos que non saliron as listas provisionais aínda, pero queríamos presentar esta moción a ver se podíamos presionar de alguma maneira para que non esperar a última hora para ser, porque os pais, hai pais que teñen unha incertidumbre porque xa quedaron no colexio este ano, porque quedaron, porque querían cambiar, entonces a inseguridade sobre eso é... Vale, eu solicitaría, vamos a votar que non a urxencia, porque eu creo que deberá de esperar a finais de agosto, polo menos, ao próximo pleno. E agora lle explico por que unha vez pase votemos a urxencia. Vale. Votos a favor da urxencia e votos pensando que é un tema que interesa a todos, pero despois do que vou a explicar a continuación, creemos que debese presentar despois do mes de agosto. Si é que é necesario, que vai... Bueno, vou explicar agora. Vale. Xa votamos nós, non? Ellos votaron que sí. Sí, nos vamos a votar que non. Vale, os votos en contra. Claro, pero é que se quise pedir o voto. Bueno, non prospera a urxencia, non. Vale, vamos a comentarle unha cousa. Vamos a ver. No mes de xuño e xullo o que se vai é pechar o curso escolar e que cada inspector pase a xefatura territorial, era antes, ou a dirección territorial. Pasa as necesidades de cada centro. Logo, hai os postos de traballo que por algo que está aprobado por todos os grupos, uns no 2007, outros despois, e que nunca cambiou, hai uns cadros de persoal de cada centro educativo que lle corresponden, bueno, pues este, por o número de alumnos, por tal, corresponden tantos de primaria, tantos de inglés, tantos de educación física, tantos de matemáticas, bueno, de todas as asignaturas, e ten un BPT, ten un ADR, ten un orientador, estou falando de memoria. E logo, se hai, según o alumnado que vai estar ese ano, cada ano hai unha plaza que non é definitiva, sino que é unha plaza que se adapta ás necesidades dun curso escolar, me refiero, non dun curso de primeiro, segundo ou terceiro. Entonces, eso é o que agora mesmo
todavía non se resolveu. O mes de agosto pois, é o que é na administración e a última quincena de agosto xa se incorporan e se empeza a traballar en toda a distribución de persoal. Os que están, o ano pasado houbera un erro, que a persona que lle correspondería por cupo non viñera. Porque hubo un erro, bueno, dicen sempre que esperaran que se iba a solucionar. Xa sei que o principio do curso é de moito fogo artificial e que hai que facer, senón non sería o principio do curso, sería outra cousa. E ten que haber a inauguración con foguetes, música, toques de tambor, pero iso virá despois. Hoxe día, eu digolles que a realidad é así. Se quere pedir unha entrevista a vostede directamente co xefe territorial ou con quen sexa, pida, vaya para que vexa se eu estou dicindo certo ou non o estou dicindo. Bueno, pero entonces, as listas salen en agosto. As listas? Dixo vostede hai un momento, as listas provisionales salen en agosto. Todavía, as listas provisionales, non. A ver, a lista de cada centro, o cupo, está definido no boletín oficial, perdón, no diario oficial de Galicia de fai tempo. Es os cupos, vale? Que le corresponde a cada centro, por matrícula de alumnos, por cantidad de alumnos por aula, por todo eso. Despois, tamén, por os nenos que hai, por a cantidad de alumnos, eso lle corresponde pois un orientador, que xa o teñen, un PT, que xa o teñen, e unha L que o terán compartido, supoño, porque temos que saber o que é o L. Claro, pero eu non me vou a poñer a explicar o que é unha L, ainda que eu sexa tamén, Pero que a mellor despois o L compartido non chega. Bueno, pero eso non podemos decir nós, Claro, pero daí vemos... Hai que saber, é que eu xa lle digo. Eu si quero, e lle interesa, porque a mí políticamente non interesa saber a verdade, eu si quere, sí que o é. Eu si quere, Juan, o señor Prego, si quere eu, pero a nivel privado lle explico o que é unha L, e o que é un PT, e o que é unha orientación importantísima no centro. Pero aquí non me parece que me poña aquí a dar leccións de... Non, nin eu o faría porque non, me parece que ese é o lugar onde eu teño que facer. Eu digolle que iso é así. Ahora mesmo teñen as listas, porque hai nenos que a veces varía os alumnos de un centro a outro antes de empezar o curso, a finais de agosto. E iso pasa cos inspectores, cando marchan, antes de vacacións, pasan as necesidades que eles consideran. E esas son as que van a cubrir. Si non se está de acordo con eso non lo vamos a saber hasta principios de setembro. Os definitivos sí, pero os que teñen que vir como profesionais por os alumnos que hai ese ano ou por os que xa marcharon, non. Igual que os cuidadores tamén teñen unha ratio e se cumple, e xa se cumplía o ano pasado. Non é que eu diga, eu quero 5, non, eu quero os que correspondan por lei no centro, e gobernaron distintos, e se aprobaron no 2007, podeno buscar sobre os servicios complementarios, eu recordo perfectamente, non estaba en o 2007, pero recordo de telo visto. Eu sempre explicaba e explico, se me preguntan aos pais con detalle, o que é. Podelles parecer ben ou parecer mal, pero explico a realidade. E creo que podemos volver a traer a moción no seu momento. O seu momento é o último viernes do mes de setiembre, cando xa empezou o curso. Último? Non, xa verá como non. Eu lle vou a deixar presentada. É que eu quería explicar, o meu voto votei a favor, pero considero que vostede está dicindo unha realidade que pode ser efectivamente a realidade, porque non está cerrado aínda, pero sí que vai ser tarde, como o pasado. Entón, considero que si a finais de agosto, principios de setembro, non se volve a aparecer na casilla cero, como apareceu ano pasado... Acabo de explicar que pasou co cero. Pois... E non vou volver a repetir, Bueno, creo que o cero estuvo aí, peleouse no Parlamento Galego... Peleouse a razón. Pasa que eu non vou discutir, Peleouse no Parlamento Galego, foi unha presión social da AMPA, unha presión social dos partidos políticos, etc. E non vamos a recordar aquí o que pasou, porque sigo insistindo que me parece bastante vergonzoso o que aconteceu. Si, non me tire porque senón vou a decir que vostede
minte moi frecuentemente, me molesta bastante. E usted ten que repasar os plenos. Non, mire para Silvia. Pero si non me para Silvia. Porque Silvia está molesta, está máis molesta que estou eu. Vale? Entonces, ten que mirar os plenos porque vostede afirmou cousas graves sobre min que eu fixen un pleno e vostede minte. Vale? Pasamos... Ten algo máis que decir sobre esta moción? Moi ben. Pero non é a primeira vez que eu minte. mirei nese pleno, pero Non non sei hai- que recordo que lle dixo a súa compañeira. No, foi fora... Espera un momento, espera un momento. O que lle dixen a vostede e a miña compañeira é que deixasen de falar que non podíamos entendernos os que estábamos falando aquí. Non é verdade. E o que vostede di, e as trapalladas que vostede fixo Non é por detrás, verdade. todo eso, Non é verdade. me deixa acabar. Todo eso non foi en pleno. Non foi en pleno, porque eu sí que mirei as actas e consultei incluso a persoas que levantan acta. Foi Pero se preguntan despois. forma parte dos plenos. Non foi en pleno, foi despois. Foi en rodas e preguntas. Foi en rodas e preguntas. Bueno, é igual que os censores. E Non vostede hai. dixolle aquí a Silvia, podes te marchar, saca un ancho e facerse un buen matrimonio. Pero eso, ¿Verdad ou mentira? pero vostede, señor Moledo, señor Moledo, vostede pode pensar, pero alguén máis que vostede pode pensar que eu nun pleno dixen eso. Nadie máis que vostede. Usted non se preocupe. Para mí o pleno Sí, non así. acaba hasta que nos marchamos de aí. Os No, robos e preguntas, non estaba estábamos en robos e señor preguntas co público. Anxo Moledo. Non estaba nin a secretaria que marchara, ni siquiera, porque tamén lle preguntei se recordaba. Non estaba nin a secretaria. Cando non hai secretaria é que se levantou o pleno. Vostede siga. Eu sigo dicindo que vostede minte. Non minto. Bueno, si minte en debates, Había público. que di que non Había público. que ten que ver, porque o público sigue despois e quere falar comigo ou quere decirme algo. E recordo Hai perfectamente. robos e preguntas, acabar o pleno e a xente estuvo falando e tuvemos... Os robos e preguntas son no pleno. O público fala despois de que se levanta o pleno. Cerras o pleno e agora pode falar o público. Pasa que hai que repasar esas cousiñas para non mentir. Cando sala, miro o extensor. Sigue estando aí. Mira, votos a favor. estaba falando... Isto Estaba na- Pode presentar a seguinte moción? Estaba na miña intervención, como sempre... Xa, pero xa sempre- expuxo. No, é que eu non expuxo nada, como sempre interrompe cando É que- máis falamos. No, ele presentou a moción e eu lle contestei, verdad? No, ele presentou a moción, presenta a moción e temos un turno de palabra os portavoces, que non se fixo efectivo. Presentouse a urxencia, señora. Por supuesto, E votamos a urxencia. E se acabou a Pero eu xa falou quen presenta a moción, como Pero sempre. máis podemos dicir o noso sentido do voto, porque votamos ou non votamos, como vostede. A urxencia, recorde. A urxencia. Pero que acabamos de votar? A logo? urxencia. Dice que estou falando. Bueno, pois usted fale da urxencia. Xa estou falando. Vale. Entón, eu considero, e aparte que tiña razón, que aínda non estaba cerrada, e a final de agosto, en principio, isto xa está solucionado, pois vostede tiñas que comprometer a facer un pleno extraordinario por este motivo. Bueno, xa se verá. Pois iso era o que eu quería expoñer desde o primer momento. Xa se verá. Pero como sempre E non interrumpe... están definitivos os datos a 31 de agosto. Xa yo digo eu que o coñezo en primeira persoa. Yo digo eu. Porque logo se pasan a persoal a Santiago, revísanos, chaman a uns inspectores a aclarar situacións reflexadas no informe que presentan anteriormente, e logo é cando se ponen os datos definitivos. E aí tamén podemos alegar, se non estamos de acordo ou que sexa, pero cada cousa o seu tempo. E non se preocupe, que eu sempre traballei por o ben do cole, o ben dos alumnos e o ben do profesorado. Sempre. Sempre, e o seguirei facendo mentre este aquí. Despois xa non é a miña responsabilidade. A farei de outros ámbitos, pero mentre este, o vou a seguir facendo como dixen que o estaba facendo o ano pasado, sin ruido, pero traballando. E como fixen en outros casos, sin ruido, pero traballando, que creo que o que temos que traballar todos aquí é polo ben dos vecinos. O seguinte moción, por favor, votamos para... Comente de que é para...